Ola, chamome Clara e vou falar do meu ecosistema. Primeiro vou dicir os elementos que teñen e por qué. Primeiro puxenlle esta capa de pedras que sirve para que a auga se filtre e logo a area para fomentar a condensación e que ademais a terra non se mezcle con as pedras e perda o seu sustrato para as plantas. A terra puxenlle porque serve como moito alimento para as plantas e para que as plantas sigan sobrevivindo. Despois teño o musgo que a mí me gusta máis que a herba e fai función como de herba. Despois teño as plantas que é para observar o seu crecemento, os animais que caracterizan a paisaxe e unha folla para ver como se descompone. Despois, como conseguían os animais do meu ecosistema o seu alimento na súa época? Pois moi fácil. Este dinosaurio que é omnívoro, como tiña que comer carne e herbas, alimentábase dos ovos dos animais da súa especie, porque así a dieta das súas nais era de herba e de carne, entón a súa dieta tiña herba e carne. A ra, que é carnívora, alimentase de insectos. Este dinosaurio de aquí é herbívoro, alimentase de brotes no alto ou no baixo da terra. Despois teño as plantas do meu territorio. Este é un acebo. É de folla perenne, é dicir, que ten folla tanto en inverno como en verano. A súa defensa é moi curiosa. Por a parte de abaixo, as súas follas teñen pinchos. Por que teñen pinchos? Porque o motivo polo que teñen pinchos é porque os animais como o xabarín intentan comerse súas follas, pero como teñen pinchos xa saben que non poden comelas. E por a parte de arriba os xabaríns non lle chegan, entón non lle fai falta ter follas. Ademais, esta planta úsase como decoración navideña. E o seu froito son unhas boliñas pequenas que non son comestibles. Despois teño o manzano. É de folla caduca, polo tanto no inverno e no outono non teñe folla. Ademais, ten un froito que se chama mazá que, como xa sabemos todos, é comestible. Ademais, ten reproducción asexual. Logo temos o laurel. É de folla perenne e o seu uso é que no Coliseo Romano antiguamente para o gañador, en vez de darlle trofeos ou medallas, dábanlle unha corona fabricada con isto. Ademais, a corona de Cristo tamén se fai co laurel. A maiores, esta planta sirve como dalle sabor aos pratos de culler. Este outro é o ciruelo, que pois o ciruelo ten o froito da ciruela que ten unha semente que aí é como nace outro ciruelo. Datos interesantes. A terra que vemos está mezclada con substrato e de abono para que as plantas teñan máis sales minerales e auga. Datos interesantes. A terra que vemos aquí está mezclada con substrato de abono. Como fixen? Primeiro coloquei as pedras, despois toda a area. Logo a terra e partindo o musgo e con moito cuidado fun colocando. Logo as plantas polos espacios que estaban colocados e con moitísimo cuidado antes de enterrar o laurel,
decidín pegarlle unha xoaniña como alimento para as ras. Despois fixen as pegatinas e as peguei. Máis tarde coloquei os animais coa axuda dunhas pinzas. Cerrei o bote por primeira vez e púxenlle a última pegatina, a de a data. E listo.